A igrexa de San Pedro de Leis, pertencente ao municipio de Muxía, é un dos mellores exemplos da arquitectura románica da Costa da Morte. Este templo, que data das últimas décadas do século XII, é de pequenas dimensións e conta cunha soa nave con cuberta de madeira a dúas augas. Ocupa unha superficie de 2,84 km² e nos arredores atopamos o cemiterio da parroquia. No seu interior destaca a presenza dunha cruz esculpida en pedra calcaria na zona do altar. Crese que este non era o seu lugar orixinal, senón que se atopaba nalgún dos muros laterais. Xa no exterior, pódese observar a escultura dunha pequena ovella. Ademais, resulta rechamante a presenza de perpiaños de tonalidade avermellada. Estas pedras rectangulares non son orixinais, senón que foron colocadas durante a última reforma do templo, na primeira década do século XX. En 2006, tras 4 anos de obras, o templo foi renovado. Por exemplo, no Camposanto, houbo que extraer varias toneladas de terras que deixaron ao descuberto as primitivas canterías e os empedrados. O persoal traballador aproveitou a ocasión para nivelar toda a contorna. Tras a reforma, a pedra tamén volve a reinar no interior do templo, despois de extraerse bastante cemento. En xeral, picaron todas as paredes interiores e exteriores e a bóveda parece feita hai pouco. Os santos seguen onde estaban, aínda que en aposentos máis arranxados. En resumo, un fermoso templo románico para visitar na Costa da Morte.